Pois eu medrei neste pequeno lugar de Vilarmau, no interior de Lugo, ollando os montes do Courel, onde naceu Uxío Novoneira. E aquí lín por primeira vez, cos ollos postos nesta montaña, o libro de Uxío Novoneira, Os Eidos. Esa primeira lectura na infancia foi unha lectura que verdadeiramente me emocionou, porque me vin naquel libro, porque vin o meu mundo, porque vin a Galicia rural na que eu me criaba. Nos Eidos, claro, vin a miña nai convertida nunha pastora poética e vin a meu pai como labrego. Como dicía, de alguna maneira tamén a min mesma, porque nesa descripción poética, nesa revelación do mundo labrego que fai Uxío Novoneira, hai moitos momentos nos que vemos aparecer eses traballos cotiáns no campo de Galicia, traballos nos que eu mesma participaba de maneira cotiá, como pode ser ir coas vacas aos prados. Entón, a marxe ou xunto coa fascinación estética ou literaria, había ese outro componente tamén vivencial, moi especial nese caso. Moitos anos despois, por suposto, seguín lendo e relendo a Uxío Novoneira, e aínda que non foi desde este lugar, sempre de alguna maneira tiven os ollos postos nesta montaña. A sensibilidade de Novoneira convertía ese meu mundo cotián, ese rural galego, nunha especie de milagre, con ese caer da neve que fascina, ou simplemente o lume dunha lareira que acaba sendo todo un enigma. Para min a poesía de Novoneira, ademais de ser, por suposto, unha poesía moi culta, é tamén unha poesía que chega a todos, aberta a todo o mundo, porque ten raíces moi profundas na terra, leva dentro esa Galicia labrega e a lingua que vai con ela, claro, a lingua galega. Pero, ademais, eu creo que a poesía de Novoneira é tamén política, no sentido máis profundo do termo, porque defende claramente o respeto e a dignidade humanas, o respeto aos animais, o medio natural. Tamén, por suposto, defende, claro, a nosa cultura, a cultura do mundo rural galego, do mundo tradicional. Un mundo tradicional, unha cultura rural que eu creo que el viu claramente que estaba nun proceso, no inicio da súa desaparición, da súa extinción como tesouro cultural. Como a todos os grandes poetas, soubo ser visionario, soubo anticipar todo este proceso. Entón eu creo que a poesía de Novoneira, a marxe da súa grandeza literaria, por suposto, ten tamén a grande importancia de ser un símbolo de resistencia, porque nas súas palabras o que fai é rescatar, escribir, deixar escrita para sempre a beleza dun mundo que foi noso. Eu que creo que fai nun dos textos que eu máis lín, que máis admirei de Uxío Novoneira, no cal el fala do futuro de Galicia, fala do futuro tamén dos seus fillos. Vou ler ese texto. Branca, Uxío e Arturo quedaránse no futuro. Quedaredes no futuro. E ti, Galicia, a durar. Anque se funda o lousado e caia a neve no lar. Anque se funda o lousado e se descubra o faiado. No cuarto en que fun nado e no mesmo leito a nevar. No caso de Novoneira, un dos maiores poetas que deu Galicia, e que deu a literatura universal, por suposto, pois na poesía de Novoneira eu vin unha verdade humana, unha verdade profunda, vin a música da súa montaña, vin a música dos animais, dos seus seres queridos, da súa propia terra, que de alguma maneira tamén era a miña. Entón, pois cando fixen esa primeira lectura de Os Eidos, eu tiña máis ou menos 10 anos. Ler algúns poemas na escola, e a profesora de galego prestárame o libro dos Eidos. Realmente foi unha lectura que verdadeiramente me fascinou, que me chegou dentro e quedou aí para min durante moitos anos coa idea de algún día escribir algo
sobre ese impacto que me produciu, porque eu verdadeiramente vin todo un mundo ali dentro, e vin a verdade profunda da poesía. Noboneira non é só un esteta, é un interpretador da música, do ar e da terra. A obra de Noboneira é unha obra total. Eu creo que non se pode separar en realidade os eidos do Courel a Compostela ou das últimas obras. En realidade é todo un conxunto que se intercomunica e hai ecos dunhas obras a outras e hai, sobre todo, unha mesma forza de fondo, hai un mesmo cauce que atravesa todas esas obras, esa defensa máis ou menos explícita da lingua, por exemplo, que aparece máis explícita nas súas últimas obras, pero que nos eidos está latente, claro, en cada palabra que describe o grilo ou a vaca ou a muller que vai á fonte. Claro, hai un canto lingüístico tan esplendoroso que non se pode dicir que non hai ese tema tamén nos eidos. Entón eu creo que en realidade hai que falar un pouco dun conxunto, como di Luz Pozo, dunha ópera omnia, dunha obra total, que pode ser que en algúns momentos da historia da literatura galega poida interesar máis un aspecto ou outro en función, claro, tamén dos intereses dunha época ou outra, ou de correntes literarias que nese momento estean máis en voga. Pero eu penso que, pasados os anos e pasadas as modas, o que queda, que é o verdadeiramente profundo, e é esa obra total de Uxío Noboneira. Unha das cuestións renovadoras foi tamén a gráfica, eses poemas de trazo impresionante que realmente traducían tamén o seu haiku, é outra maneira verdadeiramente de haiku e de interpretación e de mostra, de manifestación da súa forza tamén cando recitaba, a súa forza de recitador, eso non hai que olvidalo, foi un gran cantor poético, un gran rapsoda. Entón, eu creo que en Noboneira hai moitas vanguardas, en realidade. Vanguardas, ademais, naturais, ímolo dicir, porque non creo que en Noboneira haxa un proxecto, digamos, rupturista, senón que se produce nel de maneira natural. É un poeta que volve moito sobre a súa obra, unha constante recreación do texto, é un poeta perfeccionista, é un poeta da concentración expresiva, é un poeta do trallazo, verdadeiramente, da iluminación, claro. Entón, en efecto, eu creo que pulía os textos ata deixalos verdadeiramente nos osos. E, polo tanto, cada pequeno texto é, digamos, unha imaxe do microcosmo, e, ao mesmo tempo, unha imaxe do cosmos total. É dicir, que en cada mínimo texto de Noboneira eu creo que está en xerme, está incluído o resto da súa obra. Nese pequeno paxariño que se pousa no bico do brelo, aí está resumida toda a obra de Noboneira. E tamén está resumida a lingua galega, porque ese texto eu diría que é prácticamente intraducible, porque aí está a música da lingua, e, polo tanto, esa música é intransferible a calquera outro idioma. Os grandes artistas, a obra dos grandes creadores, sempre, como xa dixen, é tamén un símbolo de resistencia. A poesía, a verdadeira poesía, é ecoloxía tamén, en este caso ecoloxía lingüística. A obra de Noboneira, mesmo sin ter tintes panfletarios, en ningún caso, é, claro, un grande canto a lingua galega e o mundo rural, proletario e mariñeiro de Galicia. Por lo tanto, na obra de Noboneira están todas as Galicias e está, claro, a súa expresión natural, que é a lingua galega. Entón, neste momento, máis que nunca, seguramente, ese legado, esa herdanza da palabra de Uxío Noboneira, como a de tantos outros escritores galegos, pois fainos máis falta que nunca, claro.